Moi boas. Hoxe imos botarlle unha ollada a algo que pode que cambie por completo a nosa forma de interactuar coa tecnoloxía. Falamos de OpenHuman.ai e da idea dun único asistente de intelixencia artificial que estea sempre conosco, en todas partes. A ver, imaginemos isto por un momento. Un asistente que non estea sopechado no noso móvil ou nun altofalante. Non, un que nos saúda dende o espello do baño, pola mañán, que sigue a conversa na pantalla do coche e que ata aparece no quiosco do supermercado. Pois ben, esa é precisamente a gran pregunta que OpenHuman quere respostar. E o máis curioso de todo isto é que non estamos a falar de ciencia ficción para dentro de 50 anos. Non. A maioría das pezas tecnolóxicas que fan falta para que isto sexa unha realidade xa existen. Estamos, literalmente, ás portas deste novo futuro. Pensemos niso. O cerebro, é dicir, a intelixencia para ter conversas complexas, témolo gracias aos grandes modelos de linguaxe, os LLM. A voz, con sistemas de texto a voz que xa casi non distinguimos dunha persoa real, tamén a temos. E a cara, a capacidade de crear rostros realistas en tempo real con CGI, pois tamén. As pezos do crebacabezas, como vedes, xa están sobre a mesa. Entón, se temos todo iso, que falta? Por que non temos xa estes seres digitais entre nós? Pois o no da cuestión é este, o movemento. A capacidade de xesticular de forma natural, que os xestos vañan acorde co que se di e co que se sinte. Ese, amigos, é o último gran obstáculo que nos separa dunha experiencia de verdade crible. É que o reto é xigante. A linguaxe corporal non é un simple reflexo do que dicimos. Unha mesma frase pode levar xestos totalmente distintos dependendo de se estamos contentos, enfadados ou de broma. As técnicas de sempre, como a captura de movimento, son carísimas e lentas para unha IA en tempo real. E os modelos de intelixencia artificial, pois, aínda lles custa pillar esa sutileza, ese matiz que para nós é tan natural. E xusto aquí é onde entra en escena OpenHuman.ai. A súa proposta non é só solucionar este problema técnico do movimento, non. O que propoñen é moito máis ambicioso. Crear unha plataforma inteira, un mercado, unha especie de App Store para seres digitais. A definición é moi clara, un mercado. A idea non é que unha sola empresa cree todos os asistentes, senón que calquera poida crear un. Os creadores encárganse do diseño, da personalidade, e a xente elixe o que máis lle gusta e leva consigo a todas partes. A verdade é que a analoxía coa App Store é perfecta. O interesante desta comparativa é ver onde encaixa OpenHuman. Se miramos a Character.ai, por exemplo, teñen a parte da intelixencia, o cerebro, pero non son 3D en tempo real nin un mercado aberto. Pola outra banda, MetaHuman ten un 3D espectacular, pero faltalle a IA e o modelo de negocio. OpenHuman é o único que o une todo, o mercado, o 3D, a IA, a monetización e, sobre todo, ese contexto que funciona en todos os dispositivos. E claro, isto lévanos directamente ao seguinte punto que é clave. OpenHuman non quere ser só un produto tecnolóxico. A idea é que sexa o motor de toda unha nova economía, algo parecido ao que fixo YouTube cos vídeos ou Shopify coas tendas en línea. O modelo é bastante senxello, pero moi potente. Por unha banda, os creadores, que poñen a imaginación, a personalidade e o aspecto. Por outra, a plataforma, OpenHuman, que pon a tecnoloxía que fai que todo funcione. E no medio, os usuarios, que se benefician de todo isto, elixendo un asistente que é sempre o mesmo, estean onde estean. E aquí está a guinda do pastel, sobre todo para os creadores. O modelo de repartición de ingresos está inspirado directamente na App Store, un 70% para a persoa que crea o ser digital e un 30% para a plataforma. Este é un reclamo potentísimo para atraer talento e asegurar que haxa variedade e calidade no mercado. Claro, para que a xente se anime a crear, hai que poñerllo fácil. Por iso, OpenHuman planea dar un feixe de ferramentas de balde para que calquera, aínda que non sexa un experto en 3D, poida dar vida ao seu propio ser digital. Dende modelos básicos para empezar, ata un estudio de edición directamente no navegador. Ben, pasemos agora ao que é, sen ningunha dúbida, a característica máis rompedora de toda a plataforma, a experiencia de uso. É dicir, como se sentiría de verdade ter un destes seres digitais no noso día a día. O punto fundamental é este. A sincronización de contexto entre dispositivos. Esta é a verdadeira maxia. Non se trata de ter un bot distinto en cada aparello, non. Trátase de ter sempre o mesmo ser, coa mesma memoria, a mesma personalidade en todas partes, e cunha sincronización casi instantánea, en menos de 100 milisegundos. Para que se entenda mellor, imos poñer un exemplo.
Coñezamos a Aimei. Ás 7 da mañá saúdanos dende o espello intelixente. Cando subimos ao coche, Aimei seguía a conversa onde a deixamos, pero na pantalla do vehículo. Na oficina aparece no ordenador coas tarefas do día. No súper, cun simple código QR, aparece nunha pantalla coa lista da compra. E á noite na Smart TV recoméndanos unha película. É sempre a mesma Aimei, coa mesma memoria, en todo momento. Isto resume a promesa, unha única identidade que nos acompaña, que mantén o fío da conversa, que se adapta ao lugar onde estamos é moi importante, que respecta a nosa privacidade. O cambio dun dispositivo a outro é casi instantáneo en menos de 2 segundos. A sensación de presenza continua é o que o fai verdadeiramente útil. Vale, para rematar, imos dar un paso atrás e pensar na visión a longo prazo, no impacto que unha tecnoloxía así podería ter, porque isto vai moito máis alá de ter un simple asistente que funciona un pouco mellor. Esta cita do material orixinal é moi potente e creo que resume perfectamente a visión de futuro. A idea de que a nosa interface principal para a tecnoloxía xa non será unha pantalla chea de íconas, sino unha relación, unha conversa cun ser de intelixencia artificial. É un cambio de paradigma total. Que todo isto déxanos cunha pregunta final para reflexionar. Si esta tecnoloxía se fai realidade, si tivésemos un destes seres digitais que nos coñece e nos acompaña, cal sería a primeira cousa que lle pediríamos que fixese por nós? Que problema nos gustaría que nos axudase a resolver? A resposta a esa pregunta podería ser o comezo do futuro da interacción entre humanos e máquinas.